Moitísimas grazas por estar neste encontro, tanto as persoas que estades de xeito presencial como as que nos siguen a través do streaming do Salón do Libro. Agora estamos aquí para presentar un proxecto, un cómic, Os berros da motocicleta, que se enmarca dentro do programa Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra, que dende o 2013 intenta contar a historia da cidade de Pontevedra en feminino, non? Creíamos que históricamente sempre a propia historia se conta sempre desde un punto de vista dos homes e nos parece que eso significa contar a historia a medias, non? Porque significa deixar fora a metade da poboación. Unha das teimas da memoria das mulleres, que ten, creo, moito que ver con este salón de libro deste ano, era intentar involucrar a rapazada no proxecto de rescatar a memoria histórica. Por iso intentamos buscar digamos, fórmulas que lles pudieran resultar máis atraíntes que as conferencias, que as charlas, que un pouco os formatos convencionais de transmisión da historia. E por iso decidimos falar con Kiko para que recollese a través dun cómic, con Kiko e con Pablo, a historia dunha desas mulleres cuxa biografía rescatouse en A memoria das mulleres, que era Josefina Ruti, que sabedes que é un pouco unha das biografías icónicas do noso programa. Josefina Ruti era a muller do alcalde de Pontevedra, de Bibiano Fernández Osorio Tafall. Tras o golpe de Estado quedaron separados para sempre, el en Madrid, ela en Galiza, e nunca máis se volveron a atopar. Como Josefina, non quero destripar moito a historia que logo falará Kiko, como Josefina sae adiante, era un pouco bueno, un pouco o que conta esta historia, non? Como se rompe a súa vida, a da súa filla, dos seus fillos, con ese golpe de Estado, e como saen adiante e como se converte nunha muller solidaria, que agora ten unha rúa, ademais, en Pontevedra, recoñecendo esa solidaridade no peor dos tempos. Como dicía, creemos que a memoria das mulleres ten moito que ver con este salón do libro que quere salvar o planeta a través dos libros, porque sempre defendemos e consideramos que nun día como hoxe, máis actual ca nunca, ou nun momento como hoxe, sempre defendimos que había que facer memoria non só por xustiza coa xente que nos precedeu, non só por xustiza coa xente que foi represaliada no golpe de Estado, sino non só co pasado, sino de xustiza cara ao futuro, porque pensamos que só contando o que pasou, creemos que só contando o que significa o fascismo, podemos intentar que non se volva a repetir. É unha frase moi manida, non? Lembrar o pasado porque non se volva a repetir, pero a min asústame como se están repetindo algunhas cousas que se daban no 36, nós que estudiamos moito esa etapa posterior ao golpe, anterior, perdón, ao golpe de Estado, asusta ver as coincidencias, non? E asusta ver como houbo outra época que non lle fixemos caso ao fascismo, en que reducimos un pouco o seu perigo, en que non lle blanqueamos o fascismo, e sabemos o que pasou despois. Entón, para nós é moi importante transmitir á mocidade que non se pode xogar co fascismo, que as ideas fascistas non teñen cabida nunha democracia, que o democrático é facerlle cordón ao fascismo e loitar contra o fascismo. Creemos que a historia de Josefina pode axudar a facer memoria dese tempo e creemos que iniciativas, que os libros, que sempre son un arma contra o fascismo precisamente, sempre decimos nos institutos cando facemos charlas do programa, sempre decimos que o golpe de Estado, que os franquistas, que o fascismo español tiña unha teima, como todos os fascismos, tiña unha teima moi grande contra as mestras e contra os mestres, era porque eles saben que a xente formada é moito máis fácil de manexar e, por lo tanto, nós temos clarísimo que a mellor arma contra o fascismo esta é un libro. Por eso agradecer a Kiko que fixera un formato que pode resultar moito máis atraínte para a rapazada que era libro de historia, e agradecer pola miña parte tamén ao Concello de Pontevedra que sempre aposte por seguir facendo memoria con esa perspectiva de xénero e tamén con esa perspectiva de país, porque o que pasou na Galiza, onde o golpe de Estado triunfa asiña, é distinto ao que pasou noutros lugares do Estado, e tamén con esa perspectiva de clase, non só mirando para as grandes pioneiras ou para as mulleres máis destacadas, sino tamén para mulleres que ata hai pouco pasaban máis desapercibidas ou eran máis descoñecidas, como era a propia Josefina, que sin embargo agora, bueno, pois é todo un referente na nosa cidade, xa digo, incluso con unha gran avenida pra ela, non, de entrada á cidade. Entón, bueno, pois pola miña parte nada máis, e logo se queres conversamos, Kiko, nada máis que, bueno, presentaros a Kiko, que sei que non ten presentación, non, o homenaxeado do salón deste ano. O director da única escola profesional de ilustración, non? De cómic, de banda deseñada de Galiza, o Garaxe Hermético, e nada máis, agradecerlle a él e a Pablo pois que fixeran de algo tan duro como a historia de Josefina pois un obxecto tan precioso como os berros da motocicleta. Bueno, moitas grazas, Montse. A verdade é que a casualidade fixo que puxéramos esta presentación hoxe. Creo que nin feita a propósito, non? A casualidade casual de Ayuso, eh? Foi ela quen a puxo, realmente. Bueno, pois realmente vouvos contar o xérmolo de toda esta aventura que foi facer os berros da motocicleta. Xa hai casi 4 anos, o tempo voa, pois teño unha chamada de Luis Bará, dime que quería facer unha BD sobre unha das represaliadas das que se estaban a intentar, pois, poñer en referencia, non? Ao que acontecía ao redor da memoria, na nosa cidade. Púxome en contacto con Montse, quedamos nun bar que hoxe en día está pechado, e en ese bar Montse contoume a min e a Pablo Prado a vida de Josefina Arruti. A verdade é que estos proxectos, é necesario que cando unha persoa se pon a traballar nelo, pois realmente te enganchen, non? E Montse o contou con tanta paixón e dun xeito tan visual que eu lembro que salimos dalí, Pablo máis eu, con un montón de notas. Non é algo habitual, normalmente nunha primeira reunión, pois falas, te fas unha idea mental e despois te pos a facer ese traballo de campo. A primeira opción, o que era en principio a miña idea, era que Pablo se encargase de facer todo este libro. Vale? Esto era un encargo para o alumnado do Garaxe Hermético e bueno, Pablo destacaba xa, como vimos a semana pasada, cando falaba con Miguel Anxo Prado, e o vía preparado para facer este tipo de libros. Digamos que a dificultade ca que se encontrou Pablo cando empezou a traballar nesto foi que el non é de Pontevedra. Entón, esto sí que era algo que eu me din conta que lle estaba facendo un pouco unha putada, con perdón, ao rapaz, porque si non coñeces a cidade, si non coñeces o que sucedeu na cidade e non estás empapado de todo o que se viviu naquela época, pois é tremendamente complexo. Entón, Pablo, moi, moi sincero, en brao, pediume axuda. E entón, bueno, pois, lóxicamente, como metera eu no berenxenal, dixen, eu te axudo e o sacamos adiante. Co cal se convertiu na primeira vez que colaboraba con un debuxante. Eu ata agora sempre debuxei as miñas historias e esta é a primeira vez que exerzo como guionista. Algo que foi tremendamente estimulante, diferente, e que me fixo ver que realmente eu non son debuxante, eu son contador de historias. Que este é algo que unha vez cando un o descubre, cámbiache. Aí entendí moitas cousas, non? Eu vexo compañeros de profesión que teñen libretas e están debuxando sempre nas libretas. Eu non. Eu teño as libretas, que me regalan libretas chulísimas. Aínda outro día fun a un instituto aquí en Pontevedra, invitado polo salón, agasalláronme unha libreta preciosa. Pero teño un problema cas libretas. Son tan bonitas que non son capaz de debuxar nelas. Entón teño un montón de libretas que me van agasallando, pero sin usar. Co cal, agasallademe folios, por Dios, que me producen menos presión. Entón, o que aconteceu tamén foi que. Empecé a plantexarme como escribirlle este guión a Pablo, como facer que o traballo fose máis fluido, e aí confeso que Pablo, traballar con el é unha auténtica delicia. O sea, non tuvemos unha sola discusión, ni unha, e eso é raro. Raro, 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 porque vale que daquela, cando empezou este libro, había unha xerarquía, non? Profesor, alumno, pero xa estaba rematando, rematou ese brao cando me pediu axuda, e Pablo xa se convertiu nun colega máis de profesión. E neses 2 anos que estuvemos traballando, non tuvemos ningún roce de ningún tipo. Nos comunicábamos fantásticamente ben, cousa que fala moi ben de Pablo. E cada vez que lle metía un berenjenal a Pablo, mo resolvía, pero non mellor do que fixera eu, sino sorprendentemente con máis facilidade da que eu imaginaba que iba a facer. Cosas que a min me parecían complexas, as convertía en sinxelas, non? Teño aquí imaxes, vouvos ir pasando, imaxes das primeiras páxinas, pois, por exemplo, esa páxina, a toda a páxina azul que vedes aí, foi un problema. Esa páxina reflexa unha parada de tren que xa non existe en Madrid, e que me costou moitísimo atopar unha imaxen para que Pablo puidera debuxala. Cando lle consigo a imaxen, dixen: "Madre mía, vaime matar". O sea, lle estou pedindo que debuxe esto con unha foto branco e negro, maltratada polo tempo, etcétera, etcétera. E bueno, fíxenlle repetir dúas veces a locomotora, porque non era da época a que el estaba debuxando, porque francamente na fotografía se veía fatal a locomotora, pero resolveu moi ben, non? E logo detalles que iba engadindo, non? Que non estaban no storyboard que eu lle puña, pero que de repente Pablo pois, iba un poquiño máis alá e engadía detalles, pois como vedes na páxina do lado, o castañeiro, ou se buscou como eran os primeiros quioscos que estaban na Praza da Ferraría. O sea, realmente foi moi, moi interesante traballar con el, non? Cosas que pasan desapercibidas, vale? Porque claro, ahora está debuxado, xa está, xa o es aí, pero realmente a ferrería era como é hoxe en día? No. Que había? E cousas como eses cables de alta tensión aí metidos no medio da praza, que ahora nos chirrían, non? Como podía haber uns cables? Pois sí, os había, non? Que estaban aí postos. E está sacado todo eso de información fotográfica, non? Por sorte hai un montón de pontevedreses e pontevedresas que de maneira totalmente desinteresada están subindo á rede en distintos foros fotografías antigas de Pontevedra, e esa información tamén axuda moito a que despois, cando fagamos unha BD, pois teñamos imáxenes de distintos momentos históricos da nosa cidade, non? Realmente isto probablemente sexa o máis complicado, o máis complexo dunha BD. Logo hai cousas que temos que inventarnos, non? Sabemos que estuvo presa, pero non sabíamos como era o lugar onde estuvo presa, non? Aí entra, digamos, a parte ficcionada de toda a historia histórica, non? Esto a min perseguiume casi un ano e medio. De feito, unha das cousas que máis me custou foi intentar separarme de algo que a priori parece que é algo positivo, non? Que é que a familia está viva. Eso é moi, moi, moi fastidiado para un autor, porque tes unha tensión e unha presión que normalmente cando fas unha historia histórica, como pasaron moitos anos e probablemente xa non queda ninguén directo, non, que viviu ese momento histórico, pois tes menos problemas á hora de fantasear. Pero aquí non solamente hai unha persona, é que hai tres fillos vivos que se lembran perfectamente de todas aquelas cousas. E que cada un tuvo as súas vivencias, non? Entón, claro, eu tiña esa presión enriba todo o rato, e o que fixen ao final foi intentar poñerme na súa pel. Cando escribía, imaginaba que cousas poderían ter vivido e que cosas serían imposibles, non? Pois, por exemplo, esto do cárcere, eles, aínda que eran moi pequeniños e iban a visitar a súa nai, non sabían como era a cela por dentro, non? Non sabían como estaba, sabían a que altura, máis ou menos, se atopaba a fiestra por onde eles a saludaban, pero nada máis, non? Entonces, bueno, esta parte é a que ficcionei. Despois hubo unha cousa que ficcionei e que despois Montse e eu descubrimos falando con un dos seus fillos, que tampouco era tanta fantasía, non? Todo esto es un libro na man, veredes que na páxinas finais hai un sobre. Esto foi unha idea que realmente cando empecé a escribir se me ocurriu totalmente fora da realidade, vale? Sabíamos que había unha lata donde había cartas, sabíamos que a filla de Josefina, María del Carmen, lera algunhas desas cartas e se enterara de moitas cousas da súa familia gracias a esas cartas, pero bueno, eu empecé a fantasear a nivel narrativo que pasaría si realmente esta historia, en vez de estar contada en primeira persona por Josefina Ruti, estaba contada pola súa filla a través destas epístolas, non? E a mí esto preocupábame porque, claro, estaba fantaseando, ¿no? Estaba, digamos, saltándome un pouco a realidade. Había unha parte que estaba documentada pola entrevista que lle fixo Montse a María del Carmen para o seu libro Un cesto de mazás, pero o resto de cousas mas estaba sacando eu da chisteira, non? E cando rematamos o libro e xa estaba a piques de entrar en imprenta, fomos cada día, un día a cada un a darlle aos fillos unha copia, non? Para que lle dera unha visual e que correxiran algún erro, sobre todo pois, de datas ou de feitos que ao mellor pois non estaban tan ben colocados como eu cría. Non? Hubo moi poucos cambios, pero os que houbo, a verdade é que yo agradezo moito porque fai que todo isto teña moitísimo máis forza e moitísimo máis sentido, non? E José nos dixo que había cartas no Museo de Pontevedra, te acordas? Que Sí, foi sí. un como no puede ser. O sea, que nos estás contando de que fai que isto teña moitísimo máis sentido todavía, non? E de feito, pois, é unha das cousas pendentes que temos, non? Porque aparte foi todo isto e casi nos ven enriba a pandemia e xa non nos deu tempo, non? Pero efectivamente, o Museo de Pontevedra ten recordos persoais dos fillos. Eu xa fun a Tú xa fuches a olisquear, <laughs> a cheirar alí un pouquiño. E a verdade é que a mí me pareceu máxico, non? Porque fai que de repente vexas que a propia inventiva, a propia lóxica, que eu intentaba utilizar a lóxica, non? Que é algo que cando un fai un libro histórico, o que ten que intentar é non perder o raciocinio, non? E como sería e que tipo de cousas vivirían e que maneira de enfrontarse a elo era, non? Hai distintas, este o libriño para min foi fundamental, o sea, o traballo que está facendo Montse a nivel xornalístico ao redor de todas as mulleres represaliadas da provincia de Pontevedra é fundamental. O sea, sin este libro non podería existir esta banda deseñada. E se existira, ao mellor me levaba o triple. Bueno, teño que dicir que ese capítulo deste libro non existiría sin a memoria das mulleres tampouco, non? Quero dicir que todo se retroalimenta. O sea, que foi o propio programa o que recordo que Luis Bará nos inicios do programa trouxo un día trouxo as ideas de que mulleres poderíamos rescatar e había un titular de La Voz de Galicia de Malé de Carmiña De Ruti Carmiña, que dicía sí. Miña nai sufriu moito aquí moito máis que meu pai no exilio, non? E ese momento, ese dosier de Luis Bará con catro mulleres, cinco, seis, bueno, catro non, sabemos que Luis Bará, 400, non? <laughs> Pero tiña esa titular dun xornal e cando eu vin ese titular dixe, quero falar con esta muller, e logo de falar con Carmiña xa, bueno, xa me obsesionei, sempre conto que mesmo un día soñei, non sabía como era aínda a cara de Josefina Ruti, e soñei con Josefina Ruti, parecíase bastante, <laughs> por certo, soñei con ela. Entón, bueno, que estas cousas tamén non serían posibles, non? Porque creo que é importante tamén falar da importancia de que haxa políticas públicas de memoria. Entón, este libro, xusto ese capítulo, non sería tampouco posible sin o programa. Sí, entón, bueno, está ben as inercias, non? E sobre todo, que eu creo que tal e como se está facendo, eu nunca traballei con tanta liberdade como con este libro. Non houbo ningún tipo de imposición, de ningún tipo. E isto, porque moitas veces a xente pode pensar que detrás de libros deste tipo, máis tan concretos, non? De feitos históricos moi concretos, hai intereses políticos detrás. Realmente aquí o interese político é recuperalo e poñelo en manifesto, punto, nada máis, non? Ninguén estuvo escudriñando que contaba, que deixaba de contar, como contaba, non. Hubo liberdade absoluta e isto é algo raro, vale? Eu fixen moitos libros por encargo para institucións públicas e normalmente isto non é o habitual, vale? As institucións públicas están moi enriba, miran con lupa todo o que fas e normalmente intentan que haxa un ton pedagóxico ao redor da historia. Esto para min era importante porque non ter ese hándicap de pedagoxía permitíame facer unha historia dura, como foi. Falarlles ás persoas de ti a ti, non? E amosar feitos que realmente non se podían dulcificar de ningún xeito, non? De feito, incluso cando lle escribín a Luís e lle dixen que o quería titular Os berros da motocicleta, Luís sorprendeuse, dixo, como? <laughs> Pero esto era de Josefina Ruti dixen, sí, pero ten toda unha explicación, Luís. E efectivamente, despois, cando lle expliquei por qué se iba a chamar así, díxome adiante, non? O vexo claro e tes razón, non? Funciona. Era unha maneira tamén de chamar a atención, as historias por pequenas, por ser da nosa vila, da nosa cidade, non deixan de ser nin menos interesantes, nin menos potentes, non? E a verdade é que este libro, estou seguro de que é un libro que podería ser traducido a calquer idioma e podería ser entendido por calquer persona que non viviera en Pontevedra. Porque, de feito, foi unha das miñas teimas, que era, vas a recoñecer Pontevedra e vas a ver Pontevedra da época, pero vas a entender que isto é unha historia universal. Isto é unha historia de persoas. E que, como ben decía Montse, pode volver a suceder en calquer momento. Por eso hai tantas pinceladas, por eso, aínda que é un libro curtiño, non? Estamos acostumados os do meu gremio a utilizar moitas páxinas, non? Ahora que nos deixan ca novela gráfica, pois facer un libro de 48 páxinas é moi escaso, non? Pero bueno, a economía era o que nos permitía e a verdade é que para min non foi un problema. De feito, o único que me preocupaba era que a xente que non vivía en Pontevedra entendera a historia igual. Era o meu principal problema, non? É que non coñecía, non? Perdón, decías, claro, decíamos, ti entendes perfectamente, pero claro, decíamos, nós coñecemos moi ben xa a historia de Josefina, vamos a darlle a alguén, alguén ¿no? que non o lera, que sí, non sí. Que non saiba nada de Josefina, a ver si se perde, si entende cada... Era moi importante eso e que, bueno, que a familia estivera contenta, que foi unánime, non hubo, non? Unánime a satisfacción, pero tamén era importante porque nós coñecíamos tan ben a historia que decíamos, igual entendemos perfectamente o resumo, pero hai alguén que se perde, non? Sí, aparte cando estás Montse, cando xa escribiu os seus libros, eu 2 anos e pico tamén con elo, claro, chegou un momento en que cando nos líamos o libro, claro, nós o entendíamos, pero e os demais? Non? Iban porque está moi fragmentada, de feito, o fixen así para darlle máis énfasis ao tema da epístola, non? Porque cando un está lendo cartas non lee toda a vida dunha persona, lee anacos. E entón tiña que haber unha certa coherencia, e está super desordenado, non? Que isto foi un dos maiores quebraderos de cabeza que tiven cando escribín o guión. De feito, hubo un momento que lle dixen a Pablo: "Pablo, tú tranquilo, está todo en mi cabeza moi ben ordenado, aínda que penses que estoy tarao, vale? Porque vas a ver que salto de Pontevedra nunha época a Pontevedra máis adiante, de repente vamos ao fusilamento de Bóveda e despois voltamos outra vez a Madrid, o sea, tranquilo, está todo ordenado, non?" Confiou moito en min porque a verdade é que eu lle iba mandando páxina a páxina. El non leu a historia hasta que lle entreguei a última páxina de storyboard do guión. E, a medida de que tamén íbamos avanzando, íbamos necesitando material, vale? A documentación é fundamental, vale? Non pode haber ningunha banda deseñada histórica sin esto, non? Sin fotos, sin documentos históricos. E esta documentación, ao final, fixo tamén que se nos ocurriera unha idea que tiña que ver moito coa propia proposta do Concello de Pontevedra, non? Que era recuperar a memoria. Si vedes as gardas, as primeiras gardas, están prácticamente baleiras, vale? Solamente hai esta foto que é a de Cintia, que está aquí ao lado do piñeiro onde fusilaron o seu fillo, e o resto hai textos, pero están as fotos arrincadas, non? É un símbolo, é unha metáfora do que é a nosa historia, non? E a historia das mulleres máis todavía. E despois, cando rematas de ler todo o libro, están esas fotos recuperadas, non? Está a memoria outra vez de volta, outra vez ordenada. E isto naceu do cúmulo de documentación, íbamos conseguindo fotos que nos pasaba Montse e a familia, e íbamos atopando escenas fantásticas, non? Como a de Bibiano facendo boxeo, a de Josefina cos seus tres fillos, bueno, íbamos atopando tamén como era a vestimenta, porque, claro, cando un escribe, pode imaxinar, pero cando debuxas, a imaginación é limitada, ¿no? Porque dices, bueno, sí, imagina, pero esto tense que recoñecer o momento, non? E aí é probablemente unha das cosas máis lentas de traballo de banda deseñada, non? Que é conseguir todo o material gráfico necesario para poder debuxar unha, dúas, tres páxinas concretas, non? Esto é un dos elementos fundamentais que sin un dos familiares de Josefina sería imposible, non? Aquí pois, necesitábamos saber como era unha casa que hoxe en día non existe, que sabíamos donde estaba e que tanto polo textos de Montse como polo que nos contaba a familia, podíamos imaginarnos un pouquiño como era. Pero en canto empezas a traballar nas páxinas interiores, porque hai varias partes da vida de Josefina que están pechados, vale, confinados contra a súa vontade polo exército franquista, pois tiña que ser dentro da casa. E como era esa casa? Cantos pisos tiña, cara donde se vía as fiestras, por onde se entraba, como era a porta de entrada. Sabíamos que tiña a Garda Cívica dun lado e a Guardia Civil, a Guardia Civil de outro, pero non sabíamos como eran as portas, non sabíamos como era a fisonomía da casa, e isto foi unha auténtica. Tolemia, porque realmente este plano fixo Quique Gallego. Bonito. E sin a paciencia de Quique, eu dicíalle: "Vale, pero ahora necesito, aparte da fachada, necesito o interior, porque vos vamos a mover por dentro e necesito se había escalera, si a escalera tiña luz, si tiña fiestras, por onde se entraba despois na escaleira", todo eso o volví tolo. Porque claro, me tuvo que facer un montón de planitos, a casa aparte, a casa de Josefina era unha casa que cambiou cos anos, non? Porque hai unha parte que non contamos por espacio, non? Que aí se fixo para poder sobrevivir, pois tuvo que alugar o seu propio domicilio e facelo pensión, non? Entón, había un momento en que a casa era pensión, entonces había parte habitable e parte de pensión. E eu necesitaba saber en qué momento era habitable e como, donde estaban os nenos e donde eran os lugares donde pasaban máis tempo, etcétera, etcétera. E a verdade é que é un detalle que si a familia de Josefina Ruti non estuvera viva, non poderíamos aportar a esta historia, non? Que realmente creo que lle dá un toque de credibilidade ao que sucede, que moi probablemente, si non lo imagináramos, Pablo e máis eu, pois sería dunha maneira moito máis peliculera, non? Moitísimo menos realista, porque incluso temos imaxes dos mobles, non? Imaxes de esos mobles, que foron sobrevivindo e que os utilizamos para darlle moitísimo máis realismo, non, ás escenas. Incluso, pois, eu lle decía a Pablo: "No, pero mete o tapete e mete tamén esas especies de boles cerámicos que ten por aí", porque realmente era algo que lle aportaba a historia un toque de certo. Sobre todo para a familia, non? Que sabía como era ese interior, porque a nós ao mellor nos pos outro comedor e, no, claro, nos dá igual, porque non sabíamos como era. Pero eu creo que eso fixo que fora tan especial este libro para Carmiña ou porque de repente volveron a ver a súa casa da nenez, os seus obxectos, e creo que para eles foi tan emotivo este libro por iso, non? Porque estaba aí a súa habitación de nena, claro, e Uh -huh. Sí, despois, pois, eso, non? Lle mandaba a Pablo fotos de a caixa de Colacao, a lata, onde estaban guardadas as cartas, as cartas, que non tiñamos a lata. Pero por a idade e pola época, eu iba pescudando por internet e en museos atopaba a lata xusto da época que tiña que ser, non? E aparte, o bo que ten a rede é que hoxe en día podes atopar Cosita. incluso a lata que se vendía, que se comercializaba en Pontevedra, vale? Que esto antes era prácticamente inviable, non? Pero hoxe en día, como temos acceso online a centros de museos e a xente, por sorte, colecciona cosas moi raras, pois atopei un coleccionista que me facilitou imaxes da lata que se comercializaba aquí en Galiza e foi a que colocamos, non? Logo era o deseño de personaxes tamén foi complicado porque, bueno, aí vedes incluso versións miñas, non? Pablo tiña a sorte de que o seu guionista era debuxante e entón cada vez que se bloqueaba, pois eu intentaba botarlle unha man, non? E lle decía: "Bueno, pero vamos a caricaturizalos, vamos a facelos máis simples, non? Visualmente, pero quero que teñan algunha serie de características, non?" Curiosamente, a Pablo lle estaba costando moito Bibiano. Decía que Bibiano... Normalmente é ao revés, normalmente é moito máis difícil facer unha síntesis dunha muller, non? Pero Bibiano sí que é certo que é moi recoñecible. Era unha persona que tiña uns rasgos moi concretos, non? Entonces, si non se parecía, daba moito cante que non era Bibiano. E isto foi outra das cousas que volveu tolo a Pablo, que era a roupa. Porque como aínda por riba, en vez de facelo en un determinado momento histórico, eu o iba bailando de época, ¿no? Entonces, pois, tuvemos que ir buscando como iba a moda. para distintos momentos históricos, para vestir as persoas que aparecían nas historias, non? Esto tamén parece unha cousa sinxela, pero é fastidiado a nivel gráfico, porque normalmente temos mogollón de roupa de fronte, pero casi non hai roupa por detrás. Pero tú, cando estás facendo unha historieta, tes que mover tridimensionalmente un personaxe, non? Entón, é moi difícil pois, de ver como son as pinzas de certos pantalóns ou como era a parte de atrás dunha chaqueta. Ese tipo de detalles son moi complexos e que a xente hasta que se ten que poñer a facelo nunca pensa nelos, non? E a verdade é que foi unha das cousas que máis horas nos levou, era atopar vestuarios, non? Pois, por exemplo, traxes militares, traxes da Guardia Cívica, como eran, que tipo de instrumentos tamén podían utilizar, non? Porque había un momento que hai unha escena na que están arranxando unha moto. Entonces, como eran as ferramentas cas que se arranxaban as motos naquela época, non? O sea, todos eses mini detallitos había que buscalos e tiña que pasarllos a Pablo para que puidera traballar. A verdade é que non sei si é unha ventaxa ou algo negativo, hai moitísima xente coleccionista de este tipo de información. Fotos de uniformes militares, de fotos de militares e de información daquela época, hai moitísima. Incluso algúns sitios nos que é mellor entrar solamente buscando a información e non leer. <laughs> Porque, vamos, era a verdade é que atopeime algún foro que metía medo, moitísimo medo. Será despois destos que dicen que hai que fusilar a media España e este é un pouco o proceso. Eu normalmente como escribo para min non fago un guión técnico, o que fago é un guión literario e inmediatamente, un guión literario quere decir que escribo como se estuviera escribindo unha novela, e despois, cando me poño xa a traballar, paxino e fago un storyboard. E con Pablo decidimos seguir o mismo método. Eu lle iba pasando estas páxinas, lle mandaba os diálogos a maiores, para que calculara os espazos dos bocadillos, e Pablo iba convertindo eso en estas maravillosas páxinas, non? A verdade é que é moi raro, non? Ver que unha idea que tes en story, de repente outra persona pois, o capta, e o capta de outra maneira, non? Con outra sensibilidade diferente, aínda que a verdade é que Pablo foi bastante fiel ao que eu lle mandaba, porque eu estaba facendo unha composición de páxina xa moi determinada, pero bueno, esta, por exemplo, eu estaba en Alemania, no bosque teutónico, e lle mandei a páxina polo móvil, e eu decía, uf, non se va a enterar de nada o que lle acabo de mandar, porque o fixen nunha tableta, sin casi detalle, e lle escribía, non? Lle decía, esto es unha sombra de Carmiña que na porta con luz, non? E el o interpretaba perfectamente, non? A verdade é que é casi máxico, non? Ver que pode haber ideas que eres capaz de captar simplemente con un borrancho e que outra persona a identifica e a convirte nun debuxo realista. Esta escena, por exemplo, que é unha escena que ao mellor pasou, pero non o sei, ma inventei. O barbeiro, sí, eso decía. Sabía que os rapaces estaban pechados ca nai e que non podían salir, entonces aí utilicei a lógica, dixen, bueno, pero aquí teñen que vir os mestres, mestras, a ensinarlles, e terá que vir alguén a cortarlles o pelo, non? Porque non pode ser que estos rapaces estén a monte. E entón aproveitei esas conversas con estas persoas que viñan de fora para dar datos, non? Para dar información. E para que os rapaces tamén foran partícipes da historia da nai, non? É moi extraño ver que hai certas escenas que eu imaginei, despois os fillos de Josefina as identificaron como certas, non? Que isto é maravilloso da memoria tamén, como moitas veces utilizando resquicios da memoria dos demais, eres capaz de montar un puzzle que é recoñecible para esas personas que o viviron. Eu, a verdade que me emocionei cando José se viu identificado aquí e con ollos, con bágoas casi nos ollos, díxome que lembraba eso, ¿no? Lembraba ver pola fiestra sin poder sair, non? E que se preguntaba moitas cousas e que non entendía que fixeran mal, non? Para non poder estar na rúa. E son momentos que a verdade é que te das conta da importancia de facer este tipo de libros ben, non? E isto, que o puxen ao final porque é o principio, pero realmente non existía no primeiro borrador. De feito, si viñechedes hai 3 anos, cando presentamos este proxecto, as primeiras páxinas que entregamos, estas escenas non estaban. E isto ten que ver tamén co proceso creativo, non? Cando eu empecé xa a ver que o libro iba collendo forma, e xa tiñamos todo o storyboard feito, dime conta de que había unha parte que estaba mellor ao principio que o final. Isto iba a ser o final do libro, e dime conta que era mellor movelo, non? Que era cando xa Josefina é maior e lle vai deixar flores a tumba a Bibiano, recén falecido, non? E aí deme conta de que era o mellor momento era poñelo para diante porque podía dar unha pista de por qué se chamaba Os bordos da motocicleta e desvelalo ao final. Había dous finais, un happy e o que quedou, que era o que creo que tiña que quedar. Con eso sí que non discutín, pero sí que falamos moito Pablo e máis eu de que facer, non? E ata o último momento dubidei muitísimo. Básicamente porque a historia xa era dura per se, e non sabía si o final do libro iba a deixar un sabor de boca demasiado amargo, non, o lector. Pero realmente o que me din conta de que estas historias había que mostralas como foro, non? E a realidade é dura, a realidade ten os seus momentos felices, pero é difícil, non? E por eso decidín poñer o final que ten o libro, que non vos vou desvelar para que o leades. Esta escena a fixen con collage. É a única páxina que lle mandei en storyboard así, porque quería que fora así. O sea, tiña imaxes de Madrid da época, tiña imaxes de librerías de medicina, tiña imaxes de persoas que vivían en Madrid naquela época, e decidín pois facer un collage e dicirlle a Pablo: Pablo, fusílame esto o mellor que poidas, tío. Canto máis detalle metas, mellor, porque esta escena é importante. E, de feito, hai unha escena que eliminamos, que é a última, vale? Si vedes no libro, hai unha parte que non contamos, porque me parecía que quedaba É a páxina 30. Vedes que nesa páxina falta unha viñeta. Sí, E falta porque realmente si a puña necesitaba desenrolala máis, vale? Que é a queima de libros que hubo naquel momento, que fala Manolo Rivas en Os libros arden mal. Pero claro, era unha viñeta solo para contar demasiadas cousas e entón decidín eliminar esa escena e darlle un poquiño máis de conversa a o xeneral da Falanxe. E a Bibiano, para que explicaran un poquiño máis o que estaba a acontecer. Logo hai un detalle que creo que non o teño aquí, que é este, que estos son destas cousas que fai o guionista pa sí mesmo e esperas que entre dentro da mirada do lector, aínda que sexa indirectamente. Hai unha cruz marcando todo o rato esta escena. E isto era porque eu quería que esta escena estuvese indirectamente a crenza católica de Josefina, que casi non a nombraba, casi non o decía, pero tiña que estar, non? Entón foi unha cuestión de composición de páxina que lle insistí moito a Pablo que non a desfixera e que quedara clara, para que realmente houbese unha cruz, non? E tedes aquí tamén outra dobre páxina que é o viaxe de Josefina e os seus fillos dende Madrid a Pontevedra, que o que fixen foi pois facer unha especie de viaxe poético de unha persoa que está dentro dun tren e que non se imagina que cando se baixe ese tren a súa vida e o país onde vive vai cambiar, vai mudar completamente, non? Ao principio estas imaxes iban a contar parte da historia, pero despois, cando empecé a darlle voltas que como contar todo aquilo, me din conta que a historia que mellor podía contar o que estaba acontecendo era a historia de Josefina, non? Entonces me metín nos sentimentos, me metín non na historia de España, sino na historia dos que vivían naquela España. E este é o resultado final. E bueno, aquí tedes as fotos, a primeira que lle mandei foi esta dunha postal, e despois lle mandei varias da locomotora para que tuvera referencia. Non sei por que non se... Ah, agora sí. Non se estaba vendo, creo. E bueno, esto é a creación deste libro. Realmente, eu estou moi orgulloso de Pablo, creo que é o seu primeiro libro realmente, porque aínda que no confinamento fixo que se nos adiantase a nivel de presentación pública, o libro que publicou con Galaxia, o derradeiro libro de Emma Olsen, que adapta a novela de Berta Dávila, realmente este foi o primeiro libro que remata a Pablo e a min a verdade é que me parecía un traballo sorprendente, non? Non era dun novel. O traballo gráfico e narrativo que fixo, e no tempo no que o fixo, que o fixo realmente en moi poquiño tempo, é abraiante e creo que cando leades vades a descubrir a unha persoa que tedes que poñer na vosa axenda. O sea, seguide a Pablo, que estou seguro de que vai dar moito que falar e vai ser un dos autores que van a destacar no futuro. Xa o está destacando agora e acaba de comezar. Estou seguro de que dentro unos anos pois poderes decir que vichedes como se empezou a forxar. E nada, dar as grazas ao Concello de Pontevedra, ao Salón do Libro, a Montse, por estar aquí hoxe comigo, e a familia de Josefina Ruti, por facer posible facer unha historia de banda deseñada con tanta humanidade. Eu creo que o que a xente pode descubrir ao ler Os Berros da motocicleta é que isto non é unha cuestión de bandos, isto é unha cuestión de persoas, non? E creo que hoxe en día, e hoxe en concreto, é moi importante recordar iso, non? Que ante todo somos seres humanos, non? E que estamos vivindo unha pandemia e eu ahora vía para aquí e vi a esas persoas facendo cola para vacinarse e me emocionei porque me din conta de que a humanidade fomos capaces de facer colas para exterminar. Nun determinado momento da historia, non? A seres como a nós, e agora estamos facendo todo o contrario, estámonos salvando, non? Uns aos outros, e a mí paréceme emocionante e temos que aprender desto, temos que intentar seguir por este camiño, non? O de axudarnos uns a outros e de salvarnos, porque ao final se trata de que somos todos fillos do mesmo barco. Non? Entón, bueno, pois que nos sirva de lección tamén. Ademais ten moito que ver a solidaridade tamén con Josefina, non? Que se descubrirá no libro, pero ela tamén no peor dos tempos soubo ser solidaria con quen máis o precisaba, non? A pesar de que ela tamén estaba sendo perseguida e de que a veces ser solidaria con outra xente que estaba represaliada significaba significarse, e eso era moi perigoso. Entón, Efectivamente. Vai un rato que me está rifando porque estamos pasadísimas de tempo, entón casi que con esta mensaxe esperanzadora, non? Si a menos que teña autor algo máis que engadir, casi que ou alguén quera engadir algo así brevemente, si non casi que con esta mensaxe de humanidade e solidaridade, pois agradecer tamén pola miña parte ao salón o convite e a vos de novo por estar aquí. Moitas grazas. Grazas.